coñecemento de que existe un número importante ou polo menos algún proxecto deste tipo. A segunda pregunta que lle facía, tamén era moi concreta, era cal era a relación dos investimentos efectivamente achegados, é dicir, diñeiro, contante e sonante, non nomes de plans e de proxectos ou de programas ou subprogramas, senón exactamente cal son a relación de investimentos achegados pola Xunta de Galicia sobre as accións previstas nesa senda da competitividade Industria 4.0. Queremos saber cales son. Creo que son preguntas moi concretas. En relación á súa pseudo-resposta, vostede fixo un xogo da confusión ou exerceu unha ceremonia de confusión evidente. Dixo vostede que houbera unha reducción moi importante dentro dos entes de públicos innovadores, que se pasara de 300 traballadores a 60 cando chegou o goberno fijo. Non o dubido, sí. Sei que se desmantelou dun xeito moi evidente os traballadores ao servicio dos entes públicos que traballaban en prol da innovación. Eu non me refería aos traballadores. Eu me refería evidentemente aos órganos de dirección, aos cargos directivos, ao persoal de alta dirección. Ese sí son os amiguetes do Partido Popular. Coincidirá vostede conmigo. Poderíamos recordar aquí o caso do CETAL e, bueno, moitísimos outros entes en teoría dirixidos a investigación, os seus resultados e a quen poñía ou quitou o Partido Popular. Eu teño unha sospeita, e é unha sospeita que probablemente sexa producto dunha casualidade. Vostedes convocaron unha línea de axudas para empresas con investimentos en innovación superiores aos 50 millóns de euros. Curiosamente, no prego de condicións que vostedes realizaron cando levaron adiante o seu proceso de adxudicación do polo industrial de Rozas, como condición para as empresas que se puderan presentar, estaba ter investido en proxectos innovadores 50 millóns de euros. É curioso que poda existir a posibilidade de que non só se fixera un proceso de selección a medida, sino que, ademais, se fixera unha línea de axudas tamén a medida das empresas que podan acceder a esta adxudicación, co cual isto sería tremendamente increíble, porque non só se lle estarían dando diñeiro público a empresas para que realicen proxectos de innovación, sino que ademais se lle darían os recursos para que realizaran esos proxectos de innovación. Estou falando con vostedes, se me presta atención, explícolle que o tempo está selle acabando, e non obstante, como está en turno de conclusións e non de aclaracións, se lle queda alguna por facer, vaya facéndoa porque o tempo está rematando. Eu lle agradezco ao señor presidente que a próxima vez que me interrumpa sexa para decirme que o tempo se me rematou, non para decirme que se me vai a rematar. Señor Vázquez, estou lle dando un minuto de máis en este momento, polo tanto, se quere, remato a intervención. Ben, pois, polo tanto, se vostede considera que ten que rematar a miña intervención, dea por rematada, porque a miña intervención, evidentemente, o que está dicindo o señor, comparecente, que responda as preguntas. Quere vostede dispoñer da cortesía que lle concede esta presidencia ou non? Sí, por suposto. Pois continue, por favor. Ben, non malgastemos, polo tanto, máis tempo. Insisto, déanos conta das preguntas que nos lle facemos en referencia a cantidades, a dimensións económicas e a proxectos concretos. Máis nada e moitas gracias. Está, señor Vázquez, turno de peche para o director da Axencia Galega de Innovación, señor Varegas Rei. Boa tarde, novo. É verdade que na primeira intervención non conseguín contestar a todo.